Típicas do Nadal tamén comezan a funcionar as pistas de xeo que vemos en moitas cidades galegas. A Coruña presume de ter a máis grande e calcula que ata febreiro patinarán nela unhas 40.000 persoas. E Santiago estrea este ano unha con vistas máis que singulares. A nosa comunidade está chea de patinadores. En Santiago de Compostela, unha pista nun lugar privilexado no casco histórico da cidade ao lado da catedral. Pero en todas hai que cumprir algunhas normas básicas. O que pedimos é que a xente veña de manga larga, con luvas, e bueno, que basicamente que non fagan bolas de nieve, que sigan todos a mesma dirección, e bueno, basicamente eso. É que o pasen ben, que é o máis importante. No xeo gozan na súa maioría os máis pequenos da casa, que das caídas xa saben moito. O caerme só non caíme unha vez, e a vez que me caí foi encima do pingüino xe de práctica, se doeume bastante. Se te caes, hai que volver a levantarse. Estamos na Coruña, na pista máis grande de Galicia e a segunda de España con 1000 metros cadrados de extensión. Esta pista estará aberta ata o 15 de febreiro e se espera que a visiten ao redor de 40.000 persoas. Os que non saben patiñar teñen tempo de práctica. Ella non sabe patinar. Sabe? Non sabe patinar. Bastante fácil, non é difícil. A min axudoume o meu pai a aprender. As tarefas en cada unha das pistas varía según o tempo que se queira patiñar, aínda que a eles eso non lle preocupa. Eu non sei, non me fixo nos precios. As pistas estarán abertas todos os días da semana nas 4 provincias galegas.